A orde publicada pola Consellería de Vivenda está dotada con case 2,5 millóns de euros para que os concellos de menos de 50.000 habitantes poidan acceder a préstamos sen xuros para a conservación do seu patrimonio. A intención do Concello de Boiro é concorrer a esta convocatoria para seguir avanzando na rehabilitación do Pazo de Goiáns, tal e como lle trasladou o alcalde á delegada da Xunta na Coruña nunha recente reunión. Empezar a traballar e presentarnos a nova convocatoria que saleu de Fondo de Cooperación para o apoio a financiar rehabilitacións do noso patrimonio. E concretamente lle expliquei que queríamos presentarnos esta convocatoria para terminar de arranxar todas as infraestructuras que temos dentro do Pazo, aquelas instalacións como poden ser os lagares, como pode ser a Casa dos Caseiros, bueno, todas as instalacións que temos ali, poder abarcalas ahora nestos últimos anos e poder xa deixar completo e rehabilitado non só o Pazo, sino tamén todas as construcións adyacentes, non? No transcurso da xuntanza, Belén do Campo informou tamén do procedimento para a nova licitación do servizo do transporte público na comarca, que require da resolución previa do actual contrato. Tamén falamos do transporte público, xa lle comentei que estuvéramos os alcaldes da Mancomunidade xa co conselleiro Diego Calvo tratando este tema, volvino a falar con ela e dende a Xunta de Galicia están traballando para volver sacalo a concurso e nos facer as aportacións que creemos tamén que son convenientes, así yo trasladei para que teñan en conta esas reivindicacións e esas cousas que nos estamos detectando e que nos van trasladando os veciños e, en definitiva, traballar de forma conxunta a administración local e a Xunta de Galicia para que os veciños e veciñas do Barbanza teñan un transporte público de calidade e modernizado. Alcalde e delegada repasaron tamén outras actuacións en marcha ou previstas pola Xunta no municipio boirense.